Bueno, aquí estamos outra vez co terceiro gameplay de Skyrim en galego. É pouco que contar. Deixámoslo exactamente onde deixamos o anterior vídeo e vamos falar co seguinte. Creo que non había nada máis que tres, non me lembro ben. Creo que solamente me falta este. Aquí temos a maravillosa Seis Dedos que sigue dormindo. Pobriña, xa o viejeta. E creo que era esta, se non me Buenas acordo mal. tardes. Sí. Soy Pantea Atella, la maestra vocalista. Pois con esta misma para pedir a seguinte misión. Esa maldita necia se merece que la estrangule. Buah, a quen queres que estrangule, muller? A ver. Oh, Larina. Esa estudiante estúpida mía me ha robado la flauta y se la ha vendido a no sé qué nigromante. Hija de puta. Acabo de recibir una nota de rescate por ella. Esa flauta ha pasado de padres a hijos en mi familia durante 17 generaciones. Bueno, pues vamos a buscar cha flauta. Bueno, no te quedes ahí como un pasmarote. Ve a recuperar mi flauta. Uy, qué sobrada, ¿no? Al parecer, Larina le contó no sé qué historia de que la flauta hacía bailar a los muertos. Sí, bailar a los muertos, no sí. es más que una flauta. Una flauta muy vieja Tío, y sé tú valiosa, dónde pero una apareciches, flauta, tío. al fin y al cabo. Ahora ya puedes decir que has conocido al bardo de más talento de toda Skyrim. Soy el bardo más joven del colegio de bardos, a tu servicio. En mi opinión, esta rebelión debería acabar cuanto antes. Xa pillei, non? Pillei a misión. Non pillei a misión? Sí. A Pantea Flute. Mira tú que... Que riquiña. Quedaronme eso dun parche que puxen, non sei por qué. Teño medio xogo en inglés e medio xogo en castelán. Cousas dos parches e de min e a saber o que fixen para apañar o parche. Bueno, pois o de sempre, sigo tendo inventario cheo, vamos a Carrera Blanca a vacillalo. Antes de que se me esqueza, o outro día cometín un pequeno erro. Que estaba falando do gremio dos os ladróns e puxenos en soledad. E non, polo amor de Deus, non. Os ladróns non están en soledad, os ladróns están aquí abaixo. Están en Riften. E a casa que merquei a segunda casa compeno tamén en Riften, porque quería seguir ese rol. Non me unin os ladróns aínda, pero será o seguinte paso. Así que vamos aquí, a cueva esta. Non sei cal é o camiño máis curto. Dende Lucero del Alba. Non teño descoberto Lucero del Alba, nin descubrín Hibernalia siquiera. Sí, bueno, desde aquí aproveitarei e descubrirei Lucero del Alba de camiño entonces. Vamos pa Carrera Blanca a vaciar un pouco os inventarios e teño que salir da habitación. Pois iso, que despois lembreime de que cometera un error de situación co gremio dos dichosos ladros. Akatos es el dios del tiempo y la deidad líder de los no sei qué. Mira tú que nivelazo. Estamos de noite e nos vamos para Carrera Blanca. Carrera Blanca, Carrera Blanca. Non sei onde hai un buen desencantador. Vamos. Es imposible que seas el sangre de dragón Sí, de las sí, leyendas. son o sangre de dragón das leyendas, non me marees. Non me marees. Vamos aquí, teño que a ver si podo desencantar algún armadura ou algo para quitar peso. Si le faltas al respeto a la ley, me lo estás faltando a mí. Non vou facer a combinación inteira de todas as profesións, senón queda un personaje demasiado grande, é demasiado fácil xogar con el. Ningún adversario ten a máis mínima posibilidade, nin sequera de chegar a ferirte, nin de nada. Faise un xogo demasiado aburrido. Supoño que subirei a alquimia a encantar hasta unha sola opción, nada máis ou algo así, non vou facer moito máis. Espada de cristal, mandoble élfico de las ventiscas. A ver, Dios, o que teño aquí sin... Sí, guantes de púgil, fuera. Herrería fai me falta. Éxito al robar. Sí, tamén fuera, non o vou... Que me suba un pouco o alquimio, e teño os guardados polo menos. E que senón non ten xeito, non é imposible. Aro de recuperación. Esto tampouco vou usar. Fuera. Así polo menos faigo un pouquiño de esto. Esto tamén. Non
encantamiento aumenta así de gusto. Teño... No, solamente teño un anillo de herrería. E ata que non suba un pouco máis sigo perdendo, así que tampouco teño a de cristal tamén, que non a vou chegar a usar. Hacha de guerra de la vinculación. Non teño ningún arco. Non teño ningún arco. Este igual lo necesito para encher as armas negras ou algo, non? Bueno, nada, fuera tamén. Non dá igual, non importa. O mandoble ese. Bueno, máis ou menos vaciei algo de peso. Eso vin algo, non teño un arco imperial. Podo usalo para encantar. Así absorber salud, daño aguante, escarcha, expulsar no muertos, trampa de alma. É moitísimo máis cómodo a trampa de alma en arco que nunha brosa, eso está claro. 4 segundos, é que non teño prácticamente subida teño que matar ao bicho directamente con el. É mellor, teño que primeiro subilo aquí e despois darlle... No, xa o faremos despois. Sí. Non teño a habilidade de subir armas encantadas, así que o que teño que facer é encantar primeiro... No, primeiro teño que subir a arma e despois encantala. Senón non a poido subir despois. A ver se queres algo do que teño. Queres algo do que teño? Isto non o quero. Teño que deixar isto na casa. Quero tela como trofeo de guerra. Matei ao líder da rebelión, así que quero como trofeo de guerra, simplemente. Libros. ¿Dónde están los libros? Libros. Aprender. Como vedes non tiña prácticamente ningún aprendido. Si tienes aptitudes, deberías unirte al Colegio de Magos de Hibernalia. Vamos falar co señor Ferreiro e vender todo iso. Pueden comprar, bueno, creo que teño unha gema por aí de gran alma. É que ter o barco sin daño glaciar tamén é o colmo. Necesito polo menos ter o daño secundario. Non faigo unha animalada de daños, así que polo menos. E dime conta no outro vídeo que tiña equipado os brazaletes de escamar de destreza. Os élficos de abrir cerraduras. Se sinto moito, pero necesito daño con escudo. Abrir pechaduras está de puta madre, pero... ¿Necesitas un arma? Prueba a hablar con Adrián en la fragua. Es la palabra del poderoso Talos, el que es hombre y divino. Poderoso Talos. Vaya, aproveito e cúrome. Que creo que tiña maldición de algo por aquí. Ahora. Estou curado. E vamos vaciar o inventario de armas pesadas. Mesmo, non? Este aquí tamén máis compraba. Ainda non estás. E logo que hora é? Joder. Esperamos un par de horas a ver si aparece o notas. Las manos fuera. Tranquilo, tío, non tenemos que ir. Tranquilo, non tememos que es. Non sei se me enamoraron ya. Sí, son ollar de Carrera Blanca. Seguro que encuentras todo está a la vez. Echa un vistazo. A ver, cómprame algo. Vamos a quedarnos co bastón. Igual me fai falta... A ver. Esto fuera. E martillo de guerra élfico tamén. Non vou usar martelos, vou usar unha espada e aire, nada máis. Así que espada, que non as usei nunca ainda neste personaje. Supoño que usaré espada a unha man e daño glaciar. Supoño. Ainda non o teño nada claro. Pero bueno, polo menos teño algunha gema para encher o... Teño dúas almas llena con alma superior. Vale. Entonces objetos, armas,
Arco élfico te carga. Dios. Gema de alma superior. Non mo carga inteiro aínda, Vuelve cuando quieras. Son 600 coins, o que vale eso a venta. Bueno, xa estamos. Temos un guardado automático, polo menos xa non temos problemas de... ¿Sabes tal. cuál es el problema de Skyrim Ultimate? E vamos para aquí, facer a misión. Sitio máis cercano, Paso da Montaña Rojo. Impídele contraatacar de forma inmediata. Moi bien. Non sei se podo subir algunha vez a arquería. Dentro de nada supoño que ya poderei completar xa. Curación, alquimia, encantamiento. Podo dar algo de... Podría dar algo de encantamiento xa, pero non sei... Teño que facer xa a armadura élfica, un perk máis e xa a podo poñer. Así que non podo gastar os 3 que teño así a baixe boa. Arquería 78, non, a seguinte está no 80, quedanme 2 máis. Está a punto de subir, subirá ahora xa a 79. E discreción. Bueno, está a punto de subir tamén o level, así que todo vai ben. Aquí xa os matei, creo. Está vindo ordenado un pouco arrastrado, non sei o porqué. Espero que non se me estropee o gameplay este. Está todo vacío. Si, isto xa o repeñei todo, aquí xa non queda nada. A ver, vamos logo para ali. Por aquí que había? Había espectros de hielo no medio do monte este. Si non me lembro mal. Os sinforicarpos tamén daban algo bastante bon. Non consigo lembrarme o que, pero sei que algo bon daban. Subirase por donde se sube, por la dereita, por aí, non? Non sei, non ten moita pinta de poderse subir por aquí. Descubrimos eso, que demonios é eso? Eso é un altar de algo. ¿Altar de qué? Salgamos. Miramos que altar é ese. Un altar de... Oh, un grimorio de... Mira tú. Cada tontería subiendo el level, que guay. Flor azul de la montaña, flor azul de la montaña, flor azul de la montaña, flor púrpura de la montaña. Diabela añadida, ¿qué me das? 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 Psst. Vaya, perdín, bueno, de talos tampouco é que me dera moito, pero bueno. Ala, da igual. Vamos, móvete. O que vamos. Paso de matar os 4 notas que hai ali. Non teño... me dan igual. Ai, mira que lindo lobito. Mira que lindo lobito. Que lindo lobito. Lindo lobito muerto. Hai máis lobitos. ¿Dónde están o resto de lobos? Si non, teño que volver a vir por aquí, non teño ganas. Xa teño que ter unhas cuantas pieles cada tontería esta. Está marcando un enemigo, ¿dónde estás? Joder, pobre bicho, si que che deron un piñón ante fino. Bueno, moita algo de basurilla, sí, Dios, tío, no, tío. Uf. Ala, aire, seguimos.
Seguimos, que senón non chegamos hoxe. Vai ser outro gameplay dunha hora para recuperar unha mierda de flauta. Teño que empezar a darme xa perks en maná se pretendo usar Ice ou Luma a corta distancia, porque aguante xa me din bastante. Vou polo camiño correcto, non? Sí, vou máis ou menos polo camiño correcto. Esa fortaleza, a ver, non teño ganas de atoparme con naide. Así que vamos a seguir andando. Pouco alexados, ou teño que pasar por ali a narices. Que son os pesados, non para non dar nada. Vamos de caza. Oh, fallei. Bueno. Que necesito cornamenta de pieles. A cornamenta para facer aguante creo que era. A piel para subir algo de... Para subir o que me falta en... Para facer a dichosa armadura élfica. Xa que si non estou equivocado despois deste parche son mellores as armaduras que eres capaz de facer ti que non as que compras. Teñen máis puntos de aguante. Non o comprobei, pero polo que dicen é así. Pobre caballo. Pel de cabalo tamén me boa. Entramos ou non entraremos? Entramos a ver o que hai. Serán 4 bichos os que hai que matar, tampouco é para tanto. Así vamos limpiando todo según vamos andando. Están tardando moitísimo os tempos de carga desta vez, non sei por qué. Uf, isto ten mala pinta. No, tío, eso xa, eso... Voume dar un paseo por aquí a ver o que hai. Non. Nada, xa aire. Vamos á misión a que estamos, que é atopar a flauta retrasadamente a la queda. Aí estará, ainda queda unha pateada. Como vedes aquí os mapeados son grandes. Dios, creo que bien por donde non era. A ver si non me mato, a ver si non me mato. A ver si non me mato. A ver si non me mato. Ai, con ganas de chegar ás cuevas. E facer de todo este camiño para que agora haxa 2 ou 3 bandidos, os mates. Puf, aquí vamos a pegar o piño. Puc. Ah, pois non, mira tú que guai. Vai me parecer un gato dientes de sable ou algo así, estou no vendo ou na cara, eso é interesante, hai que se acordar de que está aí. Ou senón, típico troll das cavernas ou algo me vai aparecer de dentes. Nunca veño polos camiños, non sei como me amaño, pero sempre me... bueno, da igual. O que vamos, aí está a cueva e vamos buscarlle a flauta a tipa. Entramos, arco cargado e en silencio. O nivel subo despois, pois se me fai falta para dar vida ou algo que tampouco me fai moita falta. Creo que xa está aí, non? Ainda teño que andar un pouco, non está aí ao lado. A ver, onde estades?
A ver... Ah, ainda menos mal, pensei que xa estaba aí. Teño que darme toda a volta, ainda polo menos. Hai que facer algo. Nos... Ten que facer pelete aquí, Oi, mira un esqueleto. Puc. Os esqueletos son mazo bons pa encher as gemas de alma. Pero bueno, como non fixen antes o... Bueno, da igual, xa o farei. Debería telo feito e facía xa todo de vez. Bueno, é que tú vas a ser enemiga, é que xa ni che pregunto. Eu fego como os yankees. Mato primeiro e pregunto despois. É máis cómodo. Gran gema de alma. Madre mía, moi bien, moi bien. Libro de los Daedra, xaulera. Eso que é? Poción de curación. Loso de malda. Va, paso. Que é iso? Que é iso? Nada. É simple hielo. E tú que tes? Nigromante aprendiz. Mágica regenerates. Bota de... Nada, non tes nada. Venga, andando. Os nigromantes son fáciles de matar e complicados. Como falles os dos primeiros ataques, despois telo bastante complicado. Esa ventaxa de que morren de un toque, pero o problema é, como vedes, o sigilo é mazo cómodo. Está claro que ir con sigilo é moi lento, pero é realmente cómodo. Ves? Si non te ven, é realmente cómodo o sigilo. O problema é cando te ven. Bueno, llena con un alma, alteración. Los hechizos de alteración duran a 25 para. Son caras, pero non as uso. Flecha de acero. Estas 25, no, paso de pillar esto é basura. Aí solamente hai nos barriles solo hai comida, non teño interés en pillar esas cousas. Andando, vamos. Típico de detrás de cada esquina hai un enemigo. Eso é do máis típico, bueno. É do máis típico que hai en todos os xogos. Bueno, sin sigilo nin pollas. Son un desastre. Ainda non me... Bueno, non xoguei nada máis tampouco. Sigo pensando que xogo con un guerreiro, non que estou xogando con un pringao destes, alma inferior. Bueno, xa me empezan a dar gemas, xa polo menos, va. Non sei, non a tiña que coller, pero bueno. Arco antiguo. Va, no. Va, teño flechas de sobras destas, non necesito encher máis inventario. Non pesan, pero bueno. Dios, menos mal que non me estaba mirando. Menos mal que non me estaba mirando. Epa, canto hai aí? Salvamos, Non teño ganas de volver a facerme toda a tontería esta. Dios, fallei. Eses disparos non se poden fallar, amigo. Eso moito fallar, Non se pode fallar eso, tío. Joder. Ah, dinlle, menos mal. Aí estás. Hostias, que grande, non? Hai que salir de aquí, hai que salir de aquí, hai que salir de aquí. Hai que salir de aquí. Hai que salir de aquí, que estes mátanme. Ah, sí. Hai que poñer terra de por medio. Cargamos arco e esperámolos. Non sei se veñen. Non creo que non chegan hasta aquí. Non creo que cheguen hasta aquí. Hai que pensar como un arquero. Evitar o enfrentamento corpo a corpo e ataques a distancia. E ataques a distancia en sigilo. Si te has apañado, vai chequer na puta cabeza.
Ala. Con Dios, ¿eh? Con Dios. Pesados. Túnica de nigromante, no, esa pillei unha antes. Vale, unha mierda, non compensa. Cornamenta grande, lento de dragón. Creo que este non o teño. Flecha de acero. Bueno, non está nada mal. Ainda me estou forrando aquí dentro. Bueno, forrando. Tampouco é... Todo o que pillo é bastante... Unha botellas de viño pasa de collar. E agora teño por donde... que me das, dame algo. Bah. Poción de curación abundante, poción de magia. Dichos los libros dos de Aedra, está todo cheo dos de Aedra, madre mía, que pesadez. Oh, que, mira, mira, ves? O que non fixen antes vou non facer agora. Objeto, arco imperial. Pillamos encantamiento. Trampa de alma. Sí, metemos... Isto, va, 4 segundos. Oh, gastei nada, non me din de cuenta. 4 segundos, 4 segundos. Vale máis pasta, polo menos da merda, bueno. Da igual, pa encher algunha chégame de sobra. Xa o tiña que ter feito antes, pero bueno. E vamos a facer o de metelo como favorito. Objetos, armas, arco imperial, tranco de arma. Coa trampa de almas. As trampas de almas son para encher as gemas, e as gemas son para dar... para upgradar con dano mágico ou para darlle dano mágico. Metemos... Onde estás? Arco imperial, no. Arco imperial. Dios, bueno, foiseme. Arco imperial metémolo no... 4 curación, no 5. Teño que acordarme, a tecla 5 está para absorber almas. E poñemos a 3, que é este. ¿Dónde se abre? ¿Dónde se abre? ¿Dónde está a cadena? Aquí está a cadena. Seguimos andando. Sí que vai facer frío aquí dentro, sí. Dios, menos mal. Menos mal. Dios, está chea deles, que ben. Pillamos o 5 para non gastar... Bueno, da igual que gaste. Epa. Poder ir a escollar sin gastar flechas. A ver si no me matan. Sí, puedo collarla sin gastar flechas. Así. Así. Mira tú. Non gasto flechas, non gasto magia, non gasto nada. É todo feito. E con 3 gemas máis no peto. Epa. Cae aquí temos aquí a un colega. Hola. Paz. Ahí estamos. Xa pouco quedará, non? Estaremos chegando. Si, unha esquina máis e xa estamos. Estas son misións secundarias dunha facción secundaria. Non son nada do que é o xogo, Faigo máis para practicar os gameplays que non para ensinar o xogo. Non estou acostumbrado a decir todo o que se me pasa pola cabeza, máis ben todo o contrario, a calarme o que se me pasa pola cabeza. Así que fai un tanto complicado decir todo o que penso. Bueno, estamos aquí, salvamos. Non teño ganas de facerme toda a pateada. Ese ten pinta de ser un enemigo. Sí. Non vou preguntar nada, vou disparar sin máis. Dios, é que ven moita peña por aquí. Dios, hai moita peña por aquí, Uf,
Roda! Buah. ¿Crees que tienes alguna oportunidad? Que malo fixen, que malo fixen. No, no, xogando así non teño ningunha oportunidade, tía. Nin a máis mínima, ademais. Madre mía, e non lles fixo nada o furro, da. Escarcha o relámpago. Sufrirás en mis manos. ¡Dios está! Oh, ¿Acaso me no lo das ves? lástima. Soy el maestro de lo arcano. Dios. Dios, que malo fixen, hostia puta, que malo fixen. Bueno, vou separando. Bueno, unha menos. Outro menos. Outro menos. Ai, non teño, pensei que estaba cargado. Pensei que estaba cargado. Teño magia, teño magias. Que magia? No, necesito pocións de congelación. Teño pocións de congelación. Para quitarme un de encima, polo menos. No, isto non é. Aquí está, veneno de paralizar. 7 segundos. Paro 7 segundos a un. E con eso baño. Aí estamos. Ves? Bueno, non me valeu de moito. Non me valeu de moito. ¿Crees que tienes alguna oportunidad? No, sigo dicindo que se xogando así, no, desde logo. É que madre mía, non me empano de... Canto hai aquí, joder, Dios, cantos hai aquí, hostias. Hostias, cantos hai aquí. Bueno, poción... Vaya, puiden subir... Bueno. Puiden subir o level. A ver, sí, dame todo porque, bueno. Voume dar... Donde teño... Contra hielo. Resistencia, fuego, escarcha. Restaurar guante tamén, que estou sin nada. Restaurar magia non vai a ser o demo. Bueno, menos mal. Como vedes, xogar con un arqueiro en distancias cortas é difícil, E máis se non apuntas nin usas os skills. Hostia. Bueno, ainda non me mataron. Pensei que me iban a matar. Casi non... Dios. Bueno, non es... Bueno, que non me podo esconder de ti, eso é moito decir, que vos te pillei a mitad dos aprendices e todo o que había por aquí, Así que non me marees, que tes os días contados. Os días moi contados. Teño que poñerme a roubar e flechas aos guardias. Como se acaban, madre mía. Nada. Vai pila de magos que había aquí, non? Apareceronme e non... Nada. Algún ainda me quedará. Quedaban 2 por matar, polo menos.
Isto xa o escrimei todo, creo recordar. Sí, este xa estaba todo esquilmado. Dios, Dios. Joder, non me... Dios. Home, pero polo amor de Dios, home, pero polo amor de Dios. Que son un polas, joder, Dios. Vou aí, eu todo sobrado. Dios, home, non me jodas. Pateame todo isto para escapar dele, xusto levántome cando estou na esquina. Home, eso non pode ser, Eso non pode ser. A ver, menos mal que alento como el solo. A ver, centrémonos, Teño que ir con sigilo. Así. Paz. Aí, joder, aí. Con sigilo e aguantando aguante. Reduce o tempo entre... Dios, que hai aquí? Nunca vim por aquí. Reduce o tempo... No. 5. Aí. Os esqueletos molan que me enchen as trampas de alma e mátanse moi fáciles. Ven aquí. Aí. Xa se sabe, cabalo regalado. Hai que encherse de gemitas. Flecha nórdica, va, non é igual, non sei para que as collo, pero colloas. Ás veces vai se me... Dios, viume. Vamos matar o de arriba. Antes de que aparezca este. Así descansa un pouco este. Voulle dar unhas hostias a estos. Cal é o camiño real, este ou outro? A saber cal é o camiño que teño que seguir. Vello, corazón de daedra, ese é un pedazo de drop. Non os vou usar, pero é un pedazo de drop. Bastón de bolas de fuego, este sí que me molou. Bueno, ese sí que é un drop. Vale, pasta. A ver, que hai aquí? No, podo seguir andando. Ves, outro gameplay que se fai enorme por andar facendo o modo. Nigromante hábil, nada, fuera. A ver lo que hai por aquí. É que a configuración que teño a distancias cortas é unha putada, que non teño absolutamente nada para defenderme nin para pelexar. Sou medianamente decente en distancias longas, aí deféndome, pero en distancias cortas, madre mía, non aguanto unha hostia. É o peor de todo, é que non faigo daño. Mira, aquí está a flauta da retrasada esa. Un escudo orco. Creo que xa teño. Vacío. Bueno. Unha gema de alma negra que vale unha pasta. E aquí patata, isto é todo basura, que o único que fai é magia abundante, sí, eso sí. É basura, eso o único que fai é ocupar espacio, non vale para nada. Non entendo porque a comida non é máis útil neste xogo. En principio debería ser... Venga, hombre, non teño ganas de matarme aí. En principio debería ser máis útil facer comida ou poñerte puntos na posibilidade de facer comida, pero non. Realmente o único que faz é coller peso e perder o tempo. Vamos mirar o camiño de antes a ver se me leva a algún sitio. Pasei, non xa? No, era máis para atrás, Bueno, a misión xa rematamos, xa conseguimos o chisme e vamos a levar a outra.
misión principal xa está rematada. Non ten problema. A ver que había por aquí entonces. Vamos a salvar, non vai ser o demo de que me maten, entonces sí que me mosqueo. A ver logo que hai por aquí, que hai por aquí, que hai por aquí, que hai por aquí, que hai por aquí. Se son esqueletos sigo lle disparando co caza-almas, tampouco é un problema. Ah, no, aquí era un tipo... Para as almas negras solamente se enchen con armas de personas, ¿eh? ¿Qué ha sido eso? Vale, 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 vale. ¿Eso es todo? ¿Es todo lo que sabes hacer? Xa che digo, como non o faiga mellor estou amañado, eu. Hola, ¿quién va? Naide, Naide, estou escondido, tío. Non me ves, non me ves, non me ves, non me ves. Donde estás? Vai che querer unha flecha nos dentes. Amigo. Nada por aquí después de todo. E nada por allá. Vai che querer unha flecha nos dentes cando aparezcas. Mira de costas encima aí. Plas. Ala. Ala. Micromante hábil. Ah, poción de magia. Botas, acero, da enana. 364, no. Estou cheo de peso, madre mía, encheme de peso aquí no momento. El éxodo. Bien, ese gustoume. Paso da jarra. Aquí hai algo que pillar. No. Laboratorio de... estas vale unha pela. Poción de magia vigorosa. Restauración menor, guay. Armario, no. Paso de eso, paso de todo. ¡Hala! Nos piramos. Oh, mira tú. Mira tú para ella. Mira ella. Mira. Ahí estamos, sí señor. Bueno. Que xa lles vale tamén, xa lles vale. Ala, veña, vámonos de aquí. Vamos levarlle a flautita a tipa e acabar isto. Si non, non sei o que vai, pero vai xa... media hora larga debe de ir xa de gameplay. No seguinte xa supoño que... Dios, cantas mesas de conjuración teñen estes aquí. No seguinte supoño que eu farei xa... No, pa onde vou? Xa me perdín. Teño que ir a salida. Teño que ir por aquí. No, vou ben. Eso, xa estarei en Riften. Deixarei... Comprarei os maniquís para a casa de Riften para poñer o atuendo do capa da tormenta de Ulrich. Igual se sale por ali, non? Unha pouco de suerte. Facía falla que se pudera salir por aquí. Non me apetece ir outra vez para atrás despois da ida de olla que acabo de ter. Ah, sí, isto é para atrás, claro, evidentemente. Sí. Estes son enrollados con estas coñas. Sempre, cando remates unha misión, sempre che deixan cerca para poder sair. E ala, para... Vamos falar ca colega. Guardado automático. Ben. Faro del flujo helado, ña. Ah, onde estiven antes. Teño que ir ver o que pasou aí. Xa irei despois ver o que pasou. Supoño que acaba que esta será a última misión dos dichosos bardos. E irei facer as dos gremio de ladróns en Rift. Supoño. Tampouco teño moi claro. Era por este lado. Espera, yo a ti te conozco. Sí, son...
É que agora non podo reiniciar porque estou subindo un vídeo, así que se quero xogar... Tú y yo Ei, tío. somos los únicos de por aquí que no son completos idiotas. Gracias, tío. Tú, ¿ya has tú. hecho hoy tus ejercicios de voz? Sí, señora. Sé que tengo mucho trabajo por delante. Sí, bueno, veo que persistes. Ala, Ha sido non- un honor para eso. mí Sí, Eu recobrei a tua maravilloso. flauta. Sabía que podía contar contigo. Ah, que sí. No tengo dinero que darte, pero Qué puedo enrollada. enseñarte unos cuantos trucos que aprendí mientras tocaba para los hechiceros de Hibernalia. Conjuración, Ahora ya puedes decir alteración, que has conocido al bardo de más talento de toda Skyrim. destrucción... Vaya. Sí que conden estas misións, sí. E aquí rematamos. Gameplay acabado. Isto é todo subido. Ta o seguinte.